Lóxicamente, esa sentencia de abril do 2008, pois por parte deste Concello non se executou. Hubo outra sentencia posterior, un ano despois, en maio do 2009, e en maio do 2009, pois o xuzgado, a xueza, di que se adopten, ordeno al Concello de Ponteareas que se adopten las medidas oportunas a fin de completar la ejecución de la sentencia, que consistirá en la demolición de los tramos del muro que refiere el perito en su informe, hasta alcanzar el total de 19 metros en que las obras fueron declaradas ilegalizables en el acuerdo de ejecutar. Segundo, a completar la ejecución antes del 10 de julio del 2009, de este año. A informar a este juzgado en el plazo de 10 días naturales, con apercibimiento expreso y personal a su alcaldía de que en caso de incumplir la obligación prevista se le impondrá una primera multa coercitiva de 1.200 euros. Pois ben, tampouco se executou a sentencia, e por iso hubo aínda outra sentencia en setembro deste mismo ano de 2009, donde xa non se lle avisa á alcaldía de que se lle pode impoñer unha multa, sino que xa se lle impón unha multa de 1.200 euros por resistirse á execución da sentencia. É o que di aquí. Ordeno al Concello de Ponteareas que se adopten las medidas oportunas para completar la ejecución hasta alcanzar, como antes, a completar antes del 20 de octubre del 2009. Y se le impone a la alcaldía una multa de 1.200 euros en los términos en que fue en su día advertida por el auto del 7 del 5 del 2009, haciéndole saber que esa multa es reiterable mensualmente y podrá imponerse una mayor cuantía de no completar la ejecución en el plazo concedido. Por tanto, estas sentencias demostran claramente que hai un incumplimento reiterado, hai unha resistencia reiterada por parte deste goberno a executar unha sentencia que os veciños se viron obrigados a recurrir á vía judicial, posto que por parte deste goberno non tiñan o amparo necesario por un requerimento, por unha advertencia, por algo que eles están pedindo de forma xusta e o que ven demostrando o xulgado reiterado. Por tanto, queremos saber por qué non se ten executado. E ao mismo tempo, queremos que o alcalde, se lle queda un mínimo de autoridade neste concello, neste goberno, pois que sea fiel á súa palabra, que convoque esa comisión de investigación que aclare os feitos do día 20. Que, por certo, hai unha nova sentencia que obriga o concello a derribar o muro antes do día 10 de setembro. Antes do día 10 de setembro. Por lo tanto, simplemente, señor alcalde, iso que queremos saber, si vostede vai a cumprir a súa palabra, que saber o porqué, que nos conteste aquí o concelleiro de Vías e Obras e Seguridade Cidadá, todas estas obras, para saber por qué non se ten derribado o muro e que cousas se están facendo. Moitas gracias. Algunha intervención? Está claro que algúns a política de distracción é a única forma que teñen de facer política. E vostede, a verdad que me está, pois teño que reconocer que me está desilusionando, porque eu tiña outro concepto de usted. E caer no xogo de contestar por alguén que tiña que dar a cara que é o que firma isto, iso demostra moito, en primer lugar. Pero mire, non ten usted nin idea, usted me parece a mí que colleu isto e leuno como quixo, como fixo ayer na televisión, e usted fixo unha fuxida hacia adiante. O alcalde tiña apercibimiento de unha multa de 1.200 euros e ahora temos unha nova hora e día pa ir a rederribar ese muro, a petición da información que este concello lle enviou ao juzgado contencioso número 3, advertíndolle da imposibilidade de habelo feito ese día por presencia veciñal, e pedindo ao juzgado os reforzos necesarios da Garda Civil e da Policía e coa Policía Local pa derribalo. Primer punto, retira a multa coercitiva ao alcalde, pois se usted non o dice, que usted é un mentiroso, non o dice aquí. Retira a multa coercitiva ao alcalde. E se non pida copia diso, non fale só o que lle convén. Polo cal non estamos incumprindo nada. E nós non estamos incumprindo nada. Non hubo incumprimiento. Nós fomos alí, pero nós non fomos alí e había unha serie de persoas que non se podía facer. Polo cal non había ningún tipo de, non podíamos derribalo. E non pasou nada. Ou estábamos falando de vidas humanas. Estábamos falando dunha cuestión de que era vidas humanas. Ou non se vai en dicembro outra vez a derribalo. E se vai a derribar, porque habrá forza suficiente que garantía as garantías necesarias para poder derribalo. E así de claro. Pero ustedes están derribando o tema. E primeiro vamos ao primer tema. Mire, a mí cando me fala de veciños de Pías, fale con propiedade, non fale por falar. Está falando de dous veciños de Pías. Iso é unha calumnia hacia os máis veciños de Pías. Iso é unha mentira hacia os máis veciños de Pías. E dígollo e reto. E son simpatizantes e colaboradores do Partido Socialista Obrero Español. E dígolle nombres, pero como son máis respetuoso que vostede non lle digo nombres porque eu non teño nada.